Cancelan a feria do sábado de Corpus, póñenlle taxa as vivendas de emerxencia social e a veciñanza plántalle caras cacicadas do goberno. Quedades! Benvides ao repasiño plenal. O pleno de maio xa pasou e este non é un pleno calquera. Aprobación da ordenanza de prezos para as vivendas de emerxencia social. Votamos en contra, porque poñen tarifas fixas a persoas que moitas veces non teñen ingresos. E en riba propoñen que os gastos fixos o pague o usuario e o variable o concello. E o remate, as vivendas seguen sendo as mesmas que fai 10 anos. E o orzamento, sen gastar, moita propaganda e cero acción. Ordenanza de civismo e uso do espazo público. Xa non podes pegar carteles na rúa. Para anunciarte en Pontereas precisas ou permiso ou cartos para pagar a publicidade, que non ten nin unha cousa nin a outra, cal. Lei mordaza local, clasista e antidemocrática. Chegamos ao punto forte. A moción da plataforma veciñal, demolición non. Este non foi un pleno normal. A oposición rechazou intervir nos puntos de goberno, que son dos que falei anteriormente, sen intervir, sen debater, todo para gañar o tempo necesario para que a plataforma puidese intervir no pleno. E tomaron a palabra. O portavoz expuxo todas as irregularidades, toda a indignación e deixou claro que esta plataforma non remata aquí. Seguirá fiscalizando todas as cacicadas deste goberno. O goberno votou. Os feirantes enteráronse da cancelación da feira do Corpus e decidiron ir ao pleno. O goberno ofreceulles cambiar o día por un do medio da semana. Medio da semana, fin de semana. Que se isto xa non fora pouco, este propio día que lle propuxeron xa teñen feria noutro lugar. Os feirantes querían chegar a unha solución, ata incluso lle propuxeron ter só unha hora de feria. Pois nin con esas. Xogar co pan das familias e da clase traballadora non é planificar. É desprezo. Moción para reforzar a unidade de saúde mental de Pontereas, aprobada por unanimidade. Pero imos á realidade. Mentres a Xunta non para de recortar e as listas de gardas non paran de aumentar, votan só para quedar ben. Moción pola memoria democrática. En outubro vandalizaron 2 placas do cementerio. Unha en memoria dos represaliados do 36 e outra pola cultura e a lingua. A moción propoñía repoñelas e condenar os feitos. O goberno, a favor de repoñer as placas, en contra de condenar os feitos. Argumentario, hai que lembrar os dous bandos. Cales? Os fusilados nas cunetas e os que fusilaban. Vergoña. E ata aquí o repasiño plenal. Síguenos, comparte e quédate, porque a política local vai contigo, tanto se a miras como se non.